Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Manolo Seijas, teniente alcalde do Concello de Noia. Benvido, como estamos, señor Seijas? Moi ben, moitas gracias por acollerme na vosa casa. Bueno, un honor e un placer, unha vez máis, aínda que levamos un tempiño que non pasaba por aquí. Estuvo, bueno, o alcalde estuvo o pasado día 4 de novembro, agora toca a vostede, pero hoxe estamos de borrascas. Últimas noticias, sin pararnos noito, pero incidencias e danos causados no Concello de Noia. Sí, sobre todo os problemas fundamentais foron en cortes de luz, tanto na vía pública como no, digamos que nas vivendas. Houve un problema importante na zona de Labarta que deixou a pasada noite pois un barrio inteiro sin luz. Foi solucionando con diferentes fontes de enerxía que se conectaron, pero non dou para abastecer toda a noite e, bueno, digamos que o típico dos temporais que teñen estes efectos secundarios. Parece ser que vai ser unha semaniña máis nesta dinámica, pero bueno, intentamos responder e que tamén quero aproveitar, xa que temos a oportunidade, agradecer ao GES e a Protección Civil pois todo o traballo que fan, porque están atendendo moitísimas emerxencias ao longo destos días, non? Solo danos materiais e molestias, non? Consecuencias colaterais, como se suelen chamar. Exacto, problemas derivados de fortes ventos, de auga, entrada de humedais nas vivendas e demais, pero bueno, cousas que dentro do que cabe non son máis que danos materiais, pero que son importantes. Bueno, que dan moitas molestias, claro. E que se atenderán. E a enerxía eléctrica é fundamental, non só para as vivendas, para negocios e todo o resto, non? Sí, certo. O sea, o barrio... No día de hoxe quedarán susanados ou non? Ainda que estamos grabando isto sobre as 4:30 da tarde, cando vostedes o vexan serán as 11:00. Sí, ao longo de todo o día foise restablecendo o servicio. É certo que en algunhas vivendas aínda a esta hora se está solucionando, pero nós contamos que ao longo, que nos comenta a distribuidora, que ao longo da noite de hoxe quede todo restablecido, e tamén na vía pública, que hai moitos na zona de Bergondo, sobre todo, que está tendo moitos problemas coa iluminación pública, e que eso quede, polo menos, subsanado, non? Bueno, señor Seijas, teniente alcalde do Concello de Noia, concelleiro de Obras e Urbanismo, dende, non sei se no día, pero vostede forma parte e é teniente alcalde dende o pasado 11 de agosto do ano 25, donde a moción de censura dou lugar a que haxa goberno formado polo Partido Socialista e por Marea Cidadá. Como valora estos meses de goberno e, digamos, que destacaría? Bueno, estes meses de goberno, que son aproximadamente 5 meses, non? Donde estuvamos fortemente marcados pola débeda que heredou o Concello, unha débeda moi importante ca mancomunidade, de aproximadamente 5,5 millóns de euros, e despois tamén cunha débeda a provedores, que nos encontramos a día 11 de agosto, de facturas que entraron no Concello neses 15 días, donde desde que se presentara a moción de censura, pois encontramos aí 1.200.000 euros en facturas en consignación que houve que ir facendo fronte ao longo destes último trimestre do ano. A situación foi máis ou menos favorable, porque a contención que fixamos do gasto e tamén o post da Deputación permitiu que pagásemos aproximadamente 900.000 euros. Dese 1.200.000 de facturas só nos quedan 300.000 que serán abonados con cargo ao orzamento deste ano. E despois a mancomunidade, que é un dos temas que seguramente tratemos, xa empezamos a pagar a débeda con cargo aos orzamentos que vamos a aprobar este xoves. Pagaremos en torno a 600.000 euros de débeda, o cal, bueno, nos permite no transcurso de 5 meses abordar prácticamente 1,5 millón de débeda que reducimos ao Concello de Noia, o cal, bueno, repercute nos servicios ou na cantidade de servicios que se podan prestar, pero certo é que con bastante esforzo de traballo estamos conseguindo que non se merme esa actividade que fai o Concello e todas as obras que se están levando a cabo tamén, non? Bueno, entramos un pouquiño de cheo. Como información para a audiencia, os veciños de Noia o saben, pero os de Pontevedra ao mellor non teñen os datos, ou os de Marín. O día, o goberno forma Partido Socialista con 4 concelleiros e Marea Cidadá con 2. Ese é o goberno. E logo, cos apoios do BNG, que ten 2 concelleiros, e o concelleiro non adscrito,
que é o que divide e que dá a maioría para unha Non, ou está para dentro do goberno, sí. Forma parte do goberno? Sí, sí, Que concellerías leva? Seguridade e Policía Local, Ajá. que eran as mismas que levaba co Partido Popular. O Bloque sí que non forma parte. No, o Bloque está na oposición e chegamos a acordos puntuais, hai máis un pacto de gobernabilidade que permite que podamos sacar moitas cousas adiante. Claro, e entón, como se chega a ese acordo e para levar, digamos que este xoves, os orzamentos a pleno cando hai un acordo e que os datos que se publican que andarían sobre cerca dos 15 millóns, 14.700. Correcto, é o orzamento máis alto da historia de Noia. O acordo ven pois duns meses de intenso diálogo e de traballo cos distintos grupos. A verdade é que é bastante sinxelo cando todos compartimos a mesma finalidade ou os mesmos obxectivos de priorizar en gasto, sobre todo en servizos básicos como saneamento, auga e servizos sociais. É moi sinxelo chegar a acordos. Podemos definir se queremos o saneamento nunha zona ou noutra, pero a realidade é que foi sinxelo. E tamén quero agradecer como concelleiro de Facenda, non, que ao final foi o departamento que nos tocou levar a cabo este orzamento, pois agradecer tamén a disposición do BNG, tanto de Luís Alamancos e tamén do Partido Socialista, a que houvese un acordo importante, sobre todo de cara a subsanar ese gran problema de débeda que vimos arrastrando e que este ano pois xa vamos con outro oxígeno, porque con esa reducción da débeda pois nos permite facer máis cousas este ano, non? Cal será o eixo dos orzamentos? Cales serán, digamos, que as partidas ou os servicios que se verán un pouquiño máis respaldados ou beneficiados? Digamos que a parte dos salarios dos traballadores e traballadoras municipais, hai unha partida que é a que máis, digamos, orzamento implica, que é o lixo. Esa débeda que a mancomunidade nos leva a que teñamos que pagar de cuota 1.600.000 e pagamos 600.000 de débeda, o cal vamos só a destinar ao lixo 2,2 millóns de euros este ano. Outra das partidas que é importantísima é o saneamento, non? O saneamento nos vamos a unha partida entre reparacións e entre inversión de $500.000 de euros, o cal tamén é significativo, porque estamos falando dunha porcentaxe moi elevada tanto de inversión por un lado, non, como do montante total dese orzamento. Tamén a auga, os servizos básicos e, por suposto, os servizos sociais, con ese servizo de axuda no fogar que vai ascender este ano a 1,1 millóns de euros, que é importantísimo ese servicio, é moi básico para as familias. Quen ten unha persoa dependente, unha persoa maior, sábeo perfectamente, e este ano aumentamos as horas e tamén aumentamos esa capacidade económica. Esas son os eixos fundamentais. Bríndase a conciliación, que é importantísimo, que non haya por fin conte con un plan de conciliación municipal, e tamén se blinda vía orzamentos. Pero eso tamén ten recortes noutras áreas, non? Que eu creo que tamén é importante destacalos, é dicir, é importantísimo destacar que vamos a facer o mismo, pero con menos. É dicir, o que nos está pasando, o que é curioso é que o que antes se pagaba 13, agora se paga 9. Eso é curiosísimo, non? Porque, por exemplo, vamos a ter máis orquestas este ano a menor custe. Entón, é incomprensible. Entón, por exemplo, en festexos vamos a reducir 100.000 euros con respecto ao exercicio anterior. Pero en cultura ímos a reducir 200.000, cunha programación cultural máis ampla. É dicir, o orzamento contempla unha programación cultural máis ampla e reducimos 200.000. En deportes pasa exactamente o mismo. Vamos a reducir 100.000 euros sen baixar, digamos, que a colaboración que facemos cos clubes, que aumentamos, e sobre todo reducindo o que chamamos os gastos formiga, non? Que son eses 200, 300, 400 euros que pagamos así en cousas pequenas, que, por exemplo, un equipo de sonido, non? Nos detectamos que en equipos de sonido se gastaban alrededor de 25.000 euros ao ano en alugueiros, de equipos pequenos, non? O Concello ten 3 equipos de sonido. O único que faltaba, digamos, que é unha persoa que se encarga de montalos. 25.000 euros dá para o saneamento de varias vivendas, non? Entonces, esa racionalización do gasto vai nos a permitir manter
evidentemente con algúns recortes que consideremos que son importantes para manter o mismo servicio. E despois o gasto político, que tamén se reduce en 60.000 euros, non? Pasamos a ter un custe 60.000 euros inferior, que é sobre un 15%. Fala do goberno? Do goberno, dos órganos de goberno. O cal tamén é significativo e nos vai a permitir pois, quitar con esa mesma partida, vamos a destinar ao servicio de limpeza viaria e a reforzar ese servicio que tamén se vai a licitar nos vindeiros días. Non? Xa que estamos falando de cartos, como está o tema de polémica, o tema das facturas ou dos gastos que tiña e que se denunciaron por parte do Partido Popular? Nese momento está sendo investigado por o Tribunal de Contas, nos pediron diferente documentación e creo que vai a ter unha resolución complicada para os intereses do Partido Popular. Creo que nese momento o Partido Popular debeu asumir a responsabilidade política de gastar en bares 30.000 euros en 6 anos, e, polo tanto, creo que non o fixeron e creo que tamén a ciudadanía tomou nota nese momento en que priorizaban o gasto según que partidos, non? Entonces, nós aí vamos a estar moi vixiantes ao que diga o Tribunal de Contas. Creemos que pola dinámica que están tendo, os requerimentos que están facendo o Concello, vai a ser moi dura para os intereses do Partido Popular, pero vemos que o inmobilismo dos concelleiros e concelleiras do Partido Popular, pois veremos en que se traduce. Eu creo que non tomou boa nota en que gasta cada quen os cartos, non? Esa asignación presupostaria que o Concello dota as forzas políticas continúa na mesma cuantía, na mesma parámetros? Reduceuse. Digamos que esta é unha asignación económica que nace co obxectivo fundamental de pagar un local para os partidos políticos. É dicir, o Concello de Noia ten un déficit moi importante de edificios municipais para aloxar diferentes, digamos, agrupacións políticas, asociacións e demais. Entón, o que se chegou dende fai 20 anos, moito antes de estar nós, era de ter unha pequena asignación económica que permita alugar unha oficina para ter dereito a unha actividade normal política. O que non estaba diseñado era para gastar nos restaurantes e bares, é dicir, para eso non estaba diseñado, evidentemente. Entón, eu creo que por aí sí que non se debería pasar, non? Nas súas áreas, señor Seijas, cal vai ser o obxectivo neste ano? É algo que queda hasta maio do 27, que hai que examinarse de novo ante os veciños. Un pouco a dinámica do orzamento, é dicir, servizos básicos. Vamos a intentar chegar ca auga potable a 2 núcleos, que son o núcleo de Valbargos e o núcleo de Albariza. Vamos a intentar facer o saneamento de Albariza e vamos a intentar mellorar o saneamento en San Lázaro, na Barquiña, en Agua Levada e tamén nunha das rúas principais, que é a Rúa Ourense. Vamos a intentar facer a rede de saneamento separativa, porque entendemos que non se pode botar aglomerado sin antes cambiar a tubaxe, porque eso significa pois aumentar os custes. Esas serán as liñas básicas en canto a obras se refire, non? En canto a festexos, pois a liña xeral que vamos a levar é facer unha oferta, digamos, nas festas patronais para todos os públicos, que sexa atractiva, que promocione a vila e que tamén sea un atractivo de xente con diferentes grupos, orquestas e demais actuacións que permitan pois que Noia sexa un fermedoiro, como foi, por exemplo, nas de agosto, que xa nos tocou celebrar a nós de asistencia. Entón, esas, digamos que son as liñas. En canto a facenda e demais, creo que a reducción foi bestial en facturas sin consignación, en pago de débeda, pagouse tamén 100.000 euros de unha débeda que había ca Xunta de Galicia, dun préstamo por 2 edificacións que fixo o anterior goberno e que se está pagando, tamén se está facendo fronte. Entón, facer fronte ás obrigas é unha contención de gasto que nos permita afrontar este ano, non? E facer unha serie de obras que se están levando no apartado de contratación. Somos o Concello da Comarca que máis licitou nos últimos 5 meses e iso é tremendamente curioso, todo con fondos europeos, que nos vai permitir Noia ter un parque de autocaravanas, mellorar
o Xardín Felipe de Castro, mellorar as dotacións tamén da Chaínza, bueno, facer unha serie de obras en unha senda litoral no Obre, unha serie de obras que nos van permitir mellorar as nosas infraestructuras, ademais de diferentes pavimentacións e obras en saneamento que tamén se van a licitar nos vindeiros días. Entonces, eso nos está dando, digamos, que un folgo en canto a xestión, non? Parroquias e casco urbano. Sí, as parroquias nos estamos afrontando as cabrigadas de obras principalmente e sobre todo está facendo un esforzo tremendo na limpeza. Creo que foi un dos aspectos máis importantes era de chegar a que a limpeza as parroquias. É dicir, antes non había esa dinámica de que as parroquias estuvesen limpas de alguna maneira, de facer as podas e de levar a cabo pois actividades básicas que se presumen básicas nun concello e que non se estaban levando, non? E no casco histórico estáse facendo unha reordenación urbana, vaise facer un plan novo de mobilidade, porque entendemos que hai que aproveitar moito mellor os espacios, como fixemos na Alameda, non? Por exemplo, onde se habilitou 30 plazas máis ou menos de estacionamento en pleno casco, importantísimas para o comercio e importantísimas para a hostelería e tamén para os servicios, e eu creo que se lle preguntamos a xente e nós o facemos, están tremendamente contentas con esas 30 plazas que permiten pois, chegar á Alameda e ter onde aparcar ás 12 da mañá, que era algo impensable. É certo que o mellor no verán se nos vai quedar algo curto, pero ese servicio durante todo o ano creo que temos solucionado un problema fundamental que era o aparcamento no centro, só cunha distribución nova da rúa. Entón, iso é importante, que se fan esas cousas con pequeno custe que aportemos máis, non? Damoslle un repaso breve ás, digamos que as instalacións deportivas, colexios, bueno, onde hai competencias públicas, sexan nas parroquias ou no centro. Bueno, para nós os centros educativos son esenciais, é dicir, o pacto, digamos, de Estado en canto ao pacto local, en canto a educación, pois nos obliga a facer labores de mantenimento dentro dos colexios públicos que ao mellor non serían unhas competencias que fosen propias dos concellos, non? Nós estamos dedicando moitísimo esforzo en facer labores do día a día, reposición de canalóns, que sobre todo no colexio da Barquiña, que filtraba moitísima auga, novas ramplas de acceso para mellorar a accesibilidade, melloras no pabellón, no parque infantil do colexio, e ademais, sobre todo nos queda pendente un desprendemento que houbo no colexio da Barquiña e que hai que reforzar ese muro máis cedo que tarde para que non sexa un peligro. Houbo que vallalo e demais. Esa é unha das, digamos, obras que temos previstas a tallar este ano. E despois, bueno, o resto de instalacións municipais están bastante deterioradas e temos que ir paulatinamente, como se fixo co Coliseo Noela, solucionando problemas de filtracións e demais que si persiste no tempo poden xerar un problema moito máis elevado, non? Entonces, eso alinea un mantemento para que nos fagamos unha idea. Bueno, metémonos na Serra da Barbanza porque, entre outras cousas, non só pola deuda adquirida, sino porque acabase de firmar un convenio entre digamos que a Dirección da Serra e Sogama para que se empezara a levar o lixo ás instalacións de Sogama, a Cerceda, e a minorar, lóxicamente, esa deuda que se ven arrastrando nos últimos anos. Cal é a postura de Marea Cidadá e do Goberno de Noia? Bueno, a postura do Goberno municipal nese aspecto, primeiro era darlle unha solución á mancomunidade. Creamos que se viña arrastrando unha xestión nefasta nos últimos anos desa instalación. Vai a repercutir nos traballadores que ali están, e iso nos preocupa moitísimo. Por lo tanto, nós apostamos por darlle unha viabilidade futura a esa planta. A primeira cuestión que temos que abordar, sobre todo, son os tempos que temos de desplazamento a Sogama. Para que nos fagamos unha idea, un camión dende o último punto de Noia hasta Sogama dura hora e media de ida e teria que vir hora e media de volta, e ademais en Sogama, en Santiago, pois hai sobre unha hora de media que estamos detectando de espera para entrar co camión. Entonces, o que antes eran xornadas de 7 horas e media se están convertindo en xornadas de recollida de 3 horas e media. O que nos preocupa demasiado, e entendemos que a planta de tratamento de Serbia debe de ser un punto intermedio
entre Sogama e a recollida de lixo dos concellos para manter primeiro os postos de traballo e para que as recollidas sexan máis eficientes. Eso é un punto de partida, darlle unha viabilidade á planta, que se convirta tamén nunha planta de compostaxe, que permita tamén manter, sobre todo, os traballos, eu creo que isto é importante decilo, das traballadoras que van a ser as que principalmente vayan a sufrir o problema do ERE que plantexa a empresa, non? A FCC. Entonces, creo que temos que apostar moi forte, sobre todo en Noia, porque moitas das traballadoras desa instalación son de Noia. Entonces, eu creo que é importante que apostemos por esta cuestión. E despois, creo que o principal é sanear esa conta ca mancomunidade, pagala, é dicir, a 10 anos vista, máis ou menos está previsto que se solucione. Nos este ano xa deixamos a partida para os 600.000 euros de pago e por o ano tamén deixaremos outros 600.000 euros de pago, o cal xa se vai a minorar 1.200.000 a débeda que a mancomunidade. E despois é importantísimo licitar o servicio outra vez para que sala máis barato. Levamos con un servicio arrastrado desde 2023 que non se sacou a licitación e que a FCC puxo os precios que lle pareceron máis adecuados para mantelos o servicio. Entonces hai que licitalo porque eso vai abaratar, temos estudado que só o Concello de Noia vai abaratar 200.000 euros ao ano, que 200.000 euros ao ano dentro da capacidade económica que ten o noso Concello é moitísimo diñeiro, non? Vimos a Fitur, vostedes ali a representación e a presentación da Ría da Estrela para poñer en valor, lóxicamente, as peregrinacións marítimas pola Ría de Muros Noia. Que sensación, que valoración fai vostede e a aposta nun escaparate tan importante onde están presentes 160 países? Pois moi boa, a verdad. Eu creo que a acollida mas coincidimos na presentación, creo que foi moi boa, creo que presentamos unha alternativa diferenciadora con respecto a outros, digamos, outros proxectos que se presentaron. Eso é o que se trata tamén, pero é moi difícil a veces conseguilo, non? Entre tanto oferta que pode haber turística, conseguir que haxa unha oferta, digamos, diferenciadora en canto a peregrinación marítima, non? En canto a ese proxecto dende o Porto, non? Que vai chegar este verán a Noia, pois creo que é importante. Creo que temos que compaxinalo con políticas dentro local, para que as persoas que veñan a facer o camiño, que xa non é aquel camiño de fai 200 anos, non? Que agora fai o camiño de xeito distinto, pois teñan un complemento en canto aos servicios, non? Claro. Por exemplo, nós agora acabamos de poñer en funcionamento o Museo do Mar, que era importantísimo, non? O Museo do Mar que rematou a obra en 2021, e que non fora inaugurado ata agora, e que estaba cerrado ao público. Agora somos capaces de poñer en funcionamento unha oferta máis, vamos a intentar poñer en funcionamento un museo de laudas paulatinamente que vaya crecendo, ese parking de autocaravanas e tamén, sobre todo, a apertura do albergue, que é importantísimo, que esta instalación este aberta para captar ese sector turístico que vai a visitar Noia, sobre todo dende Semana Santa ata outubro, non? Entonces, facer unha política turística importantísima. Cales son as fortalezas ou cales son das fortalezas que ten Noia, cales destacaría vostede así de xeito breve e rápido? Eu creo que as fortalezas evidentemente é o paisaxe natural, non? Creo que é tremendamente fermoso visitar o noso casco histórico, é único, non? Prácticamente en toda a comarca, casi solo comparable con Muros, si me permiten, pero dentro das limitacións que poda ter Muros nese aspecto, non? Vostede ten dereito a decir que é o máis bonito. Eu estou convencido de que é o máis fermoso e ademais é que ofrece, digamos, unha estética máis vistosa, non? Esa Praza do Tapal, Praza do Curro, Santa María Nova, San Martiño, o Concello mesmo tamén é un mosteiro bastante impresionante, e despois todo o paisaxe natural, desde as rutas de senderismo que estamos promocionando desde o Concello, o San Lois, e aspectos como a Central do Tambre, que son un auténtico conxunto. Pero tamén digo unha cousa, creo que temos por diante escapar de localismos, e creo que estamos conseguindo a través da Ría da Estrela facer unha oferta, digamos, conxunta a toda a comarca. É dicir, nadie entende visitar Noia sin ir, por exemplo, aos castros de Baroña, sin ir a Muros, sin ir a Outes, e incluso a Lousame, non? Eu creo que é importantísimo que conxuguemos toda a oferta que ten a comarca
porque creo que turísticamente é importantísimo acadar esa conexión entre os 5 concellos, non? Señor Seijas, foise o noso tempo, pero tengo un minuto para decir o que vostede queira nesta paso por esta edición de Falemos. Nada, que nos queda aproximadamente un ano e uns meses para acabar este mandato. Creo que vamos a conseguir un dos obxectivos principais que nos marcáramos, que é poñer orden no Concello, na contratación e na xestión de servizos. Como dixen antes, somos o Concello que máis licitou de toda a comarca. Vamos a poñer orden nas contas, era un despropósito ao modelo de xestión do Partido Popular e creo que iso vai a dar os seus froitos. Evidentemente, non un ano e 6 meses non dá para desenvolver unha acción de goberno ao 100%, pero creo que se están vendo as bases da nosa aposta por un modelo distinto, un modelo máis alegre, porque non dicilo, pois o Nadal aí estuvo, non? Un Nadal de recordo para moita xente, que era un Nadal triste, e creo que ese é o noso modelo, apostar polos servizos básicos e apostar polas pequenas cousas do día a día e recuperar esa noia que algunha vez foi cabeza de comarca fai uns anos, non? E creo que iso é o fundamental para este ano. Consigamos algo, pois xa se avanza, e despois que decidan os veciños cal é o modelo que máis lle conveña dentro dun ano e medio. Para nós o noso traballo vai a quedar máis ou menos feito. Manolo Seijas, tenente alcalde do Concello de Noia, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moitas gracias e moi boa noite. Como sempre, aquí estamos para atendervos e moitas gracias por darnos este espacio. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Manolo Seijas, tenente alcalde do Concello de Noia, con David Castro, presidente da Mancomunidade do Salnés e alcalde de Ribadumia, e con José Manuel Merelles, director de Turismo de Galicia. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saúdos a todos.